Ben, como o meu compañeiro acaba de dicir, pois son Santiago Valencia, son letrado da Xunta de Galicia. En primeiro lugar, pois quería agradecer ao Consello da Cultura e á súa presidenta e demais persoal do Consello, pois ternos invitado a compartir convosco pois o que son os nosos coñecementos nesta materia. Realmente eu, co meu compañeiro, con Antonio, un pouco distribuímonos a temática no sentido de que eu darei máis os conceptos máis xenerais ou iniciais da contratación pública e el, como vedes no programa, pois abordará cuestións xa máis concretas que creemos ou que nos traspasaron ou nos trasladaron que podían ser problemáticas que teñen no sector cultural, non? Entón, neste primeiro relatorio, repito, o que tento é, sobre todo, a ver se podemos achegarvos algúns conceptos nunha materia que é a contratación pública que, sinto dicilo xa de principio, é unha materia complexa. É unha materia que non é, gustaríame dicir outra cousa, pero non é de doada xestión nin, ás veces, comprensión. Outro día estaba, vin en Twitter, que ás veces en Twitter sabedes que a xente lanza como preguntas. Cales son os platos que máis vos gustan? Pois non sei se era profesora universitaria, cales son as materias máis difíciles en dereito administrativo. Se citaban maioritariamente dúas, que era contratación pública e urbanismo, o cal a mí me parece que eu tamén suscribiría seguramente iso. E, polo tanto, evidentemente, nunha hora, que é máis ou menos o que penso que dura este relatorio, pois non podemos abordar todo polo miúdo, pero sí a ver se polo menos temos algúns, podemos avanzar nalgún conceptos, porque sin eles realmente é moi difícil abordar o segundo relatorio e abordar xa cuestións máis concretas. Polo tanto, nesta primeira, eu sobre todo tamén tentarei trasladar por que é tan complexa, por que se piden tantas cousas na contratación pública, por que ás veces parece que todos son atrancos e, polo tanto, un pouco de onde veñen as cousas. Ben, non sei se me corta, non sei, a pantalla, vexo, por suposto, erro meu, porque o PowerPoint e eu pois son como agua e aceite, pero non sei se prefires, se non poñemos o PDF. Si vamos a probar. Si, neste, por exemplo, é que sabes que pasa? Vos usades o paquete Office e eu teño o LibreOffice e a veces desconfigura. Sí. Entón, por eso sempre traio tamén o PDF. Aí, aquí. É máis rudimentario, pero sirve igual. E se lle damos... Vale, perdoade. A primeira pregunta que eu creo que hai que facerse é por que a contratación pública ten unha regulación propia e agora o veremos inmediatamente tamén, unha regulación tan extensa e complexa. A ver, o primeiro é que, se vedes as cifras que manexe a cuestión das compras por parte das administracións públicas, inmediatamente, xa os puxemos tamén no programa, dámonos conta da importancia económica que este sector supón. Falamos nada máis e nada menos de que o ano e no ámbito europeo móvese por medio da contratación pública entre un 10 e ás veces ata un 16% do PIB. Eso son cantidades ingentes de diñeiro, e alrededor dun 24 ou 25% de gasto público. Claro,
Se estamos a falar de fondos públicos, evidentemente, pois hai uns principios que hai que cumprir. O primeiro deles é que haxa dereito a poder chegar a eles, non? O dereito de acceder, como poño aí, en igualdade aos contratos públicos. Cando se din igualdade, hai que sempre poñelo nos seus xustos termos. E ten que tratarse igual o que é igual. O que non é igual, pois non ten que ter o mesmo tratamento, non? Por lo tanto, en primeiro lugar, posibilidade de acceder aos contratos públicos. E aí veredes que logo falaremos dun concepto que usa moito a Unión Europea, que é o concepto de poder adxudicador, non? Que é un concepto máis amplio que o de administración pública. Básicamente, poder adxudicador é aquel que adxudica contratos usando ao final diñeiro público. Vale? Logo explicaremos con máis calma isto. Evidentemente que se pode acceder aos contratos públicos en igualdade de condicións, tamén ten que conxugarse, e aquí empezan, polo tanto, as dificultades, con un principio de eficiencia. A administración pública, os poderes públicos, compran para dar servizos públicos. Por lo tanto, esos servizos públicos teñen que funcionar, evidentemente, así o requiren os cidadáns. E para que funcionen, a administración ten que contratar o mellor posible. Por lo tanto, tamén teñen que contratar, ademais, a mellor oferta posible, pero tamén procurando gastar da forma máis eficiente posible. Aforro, poño aí. En realidade, aforro, quizás non sexa o termo máis exacto, ou polo menos a contratación mudou neste sentido. Antes buscábase, sobre todo, a oferta máis barata. Agora o termo que veredes que usa a contratación pública é o de oferta económicamente máis vantaxosa, que é un concepto máis amplio. Sempre se pon o exemplo de que é mellor oferta? Un bolígrafo que custa menos pero que dura ao mellor 2 días, ou un bolígrafo que ao mellor custa un pouco máis pero dura un mes. A contratación pública nos últimos tempos busca que a oferta sexa a de máis calidade, non só a máis barata. En todo caso, a racionalidade do gasto, o aforro, tamén ven por outro principio moi importante na contratación pública, que é, en principio, buscar a concorrencia. Aínda que aquí veremos como no voso sector cultural, pois, ás veces isto hai que conxugalo con outros parámetros de exclusividade, de propiedade intelectual, etc. Pero, primeiro, vou falar en xeral da contratación pública para logo meterme en algunhas cuestións do sector cultural. Outra cuestión importantísima nos últimos anos na contratación pública, claro, todos vemos as noticias de prensa, e a contratación pública, por esa cantidad de diñeiro que move, é un ámbito onde históricamente, estadísticamente, como queramos chamalo, pois pode aparecer a corrupción, e apareceu en ocasións. Por lo tanto, tamén a normativa dos últimos tempos o que busca é que eso quede minimizado, eliminado, minimizado, e unha forma, todos sabemos, de loitar contra a corrupción é a transparencia. E, por lo tanto, tamén na contratación pública procurouse avanzar neste sentido. Exemplos disto, pois que a lei de contratos, por exemplo, pois require, logo veremos porque sempre hai regras, pero sempre hai excepcións, pois de que os contratos se publiquen nunhas plataformas de contratación, e que non só se publiquen os contratos que van a sair a licitación, sino tamén todo o íter dese procedimento ata chegar a quen resulta beneficiario dese contrato, que chamamos o adxudicatario. Último punto que quería tratar nesta primeira parte.
tamén o que vos trataba de explicar, a contratación pública inicialmente era simplemente comprar por parte da Administración principalmente obras, servizos e suministración, ¿no?, ao prezo máis barato. Xa vimos que isto mudou cara a obter a oferta de máis calidade. Pero, ademais, lévanse xa moitos anos entendendo que a contratación pública non só é adquirir cousas pola Administración. Pode ser un pulo, un motor que xere unha serie de políticas, vale? Si estás movendo entre un 10 e un 15% del Producto Interior Bruto, por aí podes introducir políticas públicas, non? E por eso, últimamente, na contratación e a lei actual que existe de contratos públicos busca que, a través desa compra da Administración, tamén introducir políticas principalmente sociais e medioambientais, vale? Isto que, en principio, pode aparecernos a todos pois moi razoable, ás veces non é tan doado, porque tamén podes distorsionar esa licitación ao pedir este tipo de medidas, de elementos, porque entón, se non teñen, sobre todo se non logras encaixalo en que iso supoña que a concreta oferta sexa entón millor para o que se busca. Se entra, por dicirlo así, dunha forma moi artificial, pois ao mellor a esa oferta pois é outra cousa, xa non é a oferta para esa licitación, senón outra cousa. Bueno, normas de referencia, isto pasarei moi por enriba, pero sí que me interesa poñer de manifesto unha cousa importante. En realidade, casi todo as políticas de contratación pública teñen o seu orixe actualmente na Unión Europea. Isto é importante telo en conta. O legislador español ten unha marxe de maniobra relativa. Por que? A razón é evidente. A Unión Europea, como empezou, é como un mercado económico. E, polo tanto, se estamos ante un sector que move esa cantidade de diñeiro, pois a Unión Europea interésalle que exista unhas regras mínimas unificadas entre todos os países da Unión Europea, porque é o que permitirá a libre circulación de traballadores, de mercadorías, o mercado único, en definitiva. Por lo tanto, a Unión Europea, dende moi cedo, xa considerou que debería dar unha regulación mínima para que calquera dos europeos, empresas ou persoas, poidan, pois, unha empresa rumana contratar en España ou unha empresa española contratar en Alemania, non? E para iso hai que crear un núcleo común, e esas son as directivas que aí poño, non? E tamén ven de Europa esta evolución que vos dixen da contratación, principalmente a búsqueda da calidade nas ofertas e o entendemento de que a contratación debe servir tamén para xerar outro tipo de políticas. Das directivas que foron evolucionando, non? Chamámoslle directivas de cuarta xeración porque foron evolucionando. Ao principio a Unión Europea só estaba interesada en crear un procedemento máis ou menos unificado, pero cada vez está implementando, por decirlo así, outras dimensións a contratación pública, como esta que vos explicaba, de implementar cláusulas sociais e cláusulas medioambientais. Bueno, a directiva máis importante é a que tedes aí posta en negrita. Que norma temos que manexar dentro do dereito interno español? Pois, principalmente, esa lei que vedes aí. Esa lei 9/2017 de contratos do sector público, bueno, e toda esa frase que o que único que di é que transpón esas directivas que vos acabo de explicar. O resto de normas non ten interese especial para vos, eses regulamentos son anteriores á lei e realmente
a lei é tan detallista na súa regulación que prácticamente con ela soa é coa que se regula os contratos do sector público. Pero aquí temos, para min, unha das primeiras dificultades. Esta lei dos contratos prácticamente alguén di ou estudiou e é a lei máis, non sei se máis longa, pero desde logo das máis longas que existen no ordenamento xurídico español. Ten así como 320 artigos, 340 creo artigos, unhas 50 disposicións adicionais e transitorias. Alguén, hai estudios para todo, di que ten un 50% máis de contido que, por exemplo, unha norma tan amplia como o Código Civil. Entón, isto realmente dificulta simplificar a contratación administrativa. Claro, por que é tan longa? En primeiro lugar, é longa porque hai que conxugar todos eses bens xurídicos que vos explicaba ao principio. Pois hai que buscar o equilibrio entre a igualdade, pero a súa vez en que a administración o que saia contratado vai a cumprir co que se buscaba con esa contratación, coa transparencia, coa prevención da corrupción, etc. E tamén, para min, existe unha problemática que o legislador español xa tiña a súa tradición normativa, xa tiña a súa normativa de como tratar os contratos públicos, previa a entrar na Unión Europea. Cando entra na Unión Europea e a Unión Europea empeza a ditar as súas normas, o que fai o legislador español non é sustituir a súa normativa de contratación pola europea, sino unir as dúas. E iso fai unha tremenda complexidade na regulación. Logo veremos que como, ao final, para determinar o réxime xurídico dun contrato hai que estarse facendo toda unha serie de preguntas para ubicar en que tipo de contratos se está en cada momento. Porque unha cousa que non dixen e tamén é relevante é que a Unión Europea só lle interesan os contratos a partir de determinada cuantía. Entón, porque entende que son eses os que afectan ao mercado único europeo. Entón, por dicirlo así, o legislador español moitas veces regula para a cuantía europea dunha forma e por debaixo da cuantía que pide a Unión Europea doutra forma, complicando, na miña opinión, demasiado a materia. Por exemplo, existen países, se non me lembro mal, como Francia, que a súa regulación de contratos é prácticamente a directiva europea. E aquí, sobre a directiva europea, a súa vez, o legislador meteu a súa propia normativa máis tradicional que viña de antes. Cuáles son, se vamos ao artigo 1 da Lei de Contratos do Sector Público, aquí vemos no seu artigo 1 un pouco eses principios que vos explicaba eu, que trata de logo regular esta lei neses casi 400 artigos entre os 350 e as 50 disposicións adicionais e transitorias. E son ese principio que vos dicía de publicidade e transparencia nos procedementos, de non discriminación e igualdade de trato entre os licitadores, o principio de integridade. Este principio de integridade o que significa é que precisamente vai nesa liña de prevención da corrupción. Por exemplo, existe nesta lei de 2017 toda unha regulación para evitar os conflitos de intereses, para evitar tamén que existan prácticas colusorias ou contrarias á competencia e tamén o principio que vedes aí da libre competencia e da selección, e aquí vai o termo que vos trasladei antes de oferta económicamente máis ventaxosa. O apartado 3 dese artigo tamén expresa eso que avanzamos antes e que
na contratación pública se debería incorporar en cada licitación criterios sociais e ambientais. Aínda que xa vedes que pon aí o seguinte que di a norma é sempre que garden relación con xeito do contrato. Por lo tanto, habería que lexir por parte dos órganos de contratación criterios sociais e ambientais, pero que teñan que ver con ese contrato, que teñan relación, que fagan en virtude deso a oferta económicamente millor, nun sentido máis amplio, claro, porque é medioambiental, é social, pero ten que ter alguna relación co xeito do contrato. E isto moitas veces non é tan sinxelo. Tamén é un obxectivo da contratación en Europa e en España, ou polo menos sempre se di que é un obxectivo, digo porque ás veces non é tan doado, o que se expresa aí na última frase, e é facilitar, buscar que acceda á contratación pública tamén as pequenas e medianas empresas e empresas de economía social. Por que? Porque nunha materia tan complexa como esta, pois seguramente partan con ventaxa as grandes empresas co seu asesoramento, coas súas plantillas máis preparadas para ter a xente só dedicada á búsqueda dos contratos públicos. Pero este obxectivo que está aí exposto non sempre se consigue. Na miña opinión, principalmente, supoño que o que fai que moitas veces as empresas pequenas e medianas non vayan á contratación pública é precisamente a complexidade que ten a mesma. Entón, eu creo que o legislador, unha opinión persoal, debería ter feito un esforzo maior en que fora máis sinxela a contratación pública, e iso, ao mellor, sí que daba lugar a que as pequenas e medianas empresas se sentiran máis cómodas aos efectos de presentar as súas ofertas. É certo que ás veces as pequenas e medianas empresas entran na contratación pública pola vía da subcontratación, pero tamén é certo que nesa subcontratación os beneficios económicos ao mellor quedan no que accedeu á licitación e non tanto no que é o subcontratado. Ben, exemplos da dimensión social da contratación. Aí vedes que a lei, no artigo 145, o legislador puso exemplos de que podían ser cláusulas sociais, vale? Cláusulas sociais poden ser, por exemplo, fomento da integridade social de persoas con discapacidades, de grupos vulnerables, fomento da contratación feminina, conciliación da vida laboral. O legislador preocupouse ata de dar exemplos ás administracións de que tipo de cláusulas se podían poñer, aínda que sempre hai que lexilas, repito, buscando que teña algunha conexión co obxecto do contrato, que non é tan doado. Vale. Entón, se pasamos xa e avanzamos, e empiezan, polo tanto, aquí as dificultades da materia, para saber un pouco que tipo de contrato público se ten diante, eu, cando menos, creo que hai que responder a 3 preguntas. Que tipo de administración temos diante? Segundo, que tipo de contrato, se é administrativo ou privado? E a terceira pregunta é se está ou non suxeito a regulación armonizada. Vou a empezar pola última porque apenas a vou a tratar. O último concepto de contratos suxeitos a regulación armonizada ou non suxeitos a regulación armonizada responde ao que vos explicaba antes. Europa só regula respecto a contratos de unha determinada cuantía. Por exemplo, nos contratos de servizos, pois a partir, se non lembro mal, de 219.000 euros. Son os chamados, os que se chama contratos SARA, son eses contratos sobre os que incide máis a normativa europea. E os contratos non SARA non ten, ou a Unión Europea non regula tanto.
Por lo tanto, na lei de contratos veremos que existe, ás veces, sobre o mesmo contrato, sobre a mesma regra, subregras según sexa un contrato armonizado ou non sexa un contrato armonizado. Pero neso xa non me vou parar máis. O que me interesa máis é tentar explicar as preguntas A e as preguntas B. Vale? A primeira pregunta que eu considero que hai que facerse cando te ubicas na contratación pública é ante que órgano de contratación estás. Vale? E aquí, por decirlo así, hai tres círculos. Hai tres círculos. Un é, e logo veremos que incidencia isto ten, un é cando estás en presencia dunha administración pública pura, por poñer un exemplo, pois as consellerías da Xunta de Galicia, as asencias da Xunta de Galicia, un concello. A segundo círculo é cando estamos no sector público, non son directamente administracións públicas, pero son ese concepto que vos explicaba antes de poder adxudicador, moven diñeiro público. Son o que se chama PANAPs, poder adxudicador, pero que non son administracións públicas. Que temos aquí? Pois empresas públicas, por exemplo, fundacións públicas. E logo temos un tercer círculo que é xa de moi difícil aparición, só que os saibades, que é cando forma parte do sector público, pero non é poder adxudicador. Vale? E entón o concepto importante aquí, realmente o concepto máis importante é se estamos ante un poder adxudicador ou non é un poder adxudicador. Este é un concepto que ven de Europa, vale? Que Europa di que, polo tanto, se somete ás regras da contratación pública non só a administracións públicas, sino tamén as empresas e fundacións públicas, vale? Sempre que, obedes aí no apartado D, estean controlados por unha administración. E controlados quere dicir que basta calquera destos requisitos que vedes aí, que o financie maioritariamente, que nombre a maioría dos seus membros ou que controlen a súa xestión. Todo eso, para Europa, é prácticamente o mesmo que unha administración pública a efectos de contratación. E que queda fora, entón? Pois só quedan fora este terceiro, sector público non poder adxudicador. Quenes son estes? Pois son as empresas públicas que, aínda que están controladas polas administracións, teñen carácter industrial ou mercantil, dito dunha forma máis coloquial, que operan no mercado como unha empresa normal, pero compiten no mercado. A Europa son os únicos que lle deixa estar fora da normativa máis estricta de contratación pública. Un exemplo que ademais está aquí ben cerca, un exemplo destes que quedan fora son, por exemplo, Paradores. Paradores é unha empresa pública controlada pola administración, pero opera no mercado, non compite con o resto, pois con NH, con Meliá, etc. A eses se lles deixa un réxime de contratación pública moito menos garantista, moito menos estricto, precisamente porque xa compite no mercado. Básicamente, o único que ten que ter é os principios máis básicos da contratación. Pero todo o resto, administracións públicas, empresas e fundacións controladas pola administración que non operan no mercado como unha empresa, pois a Unión Europea e a legislación lles exixe basicamente ou prácticamente a mesma normativa. Aquí o vedes con un pouco máis de explicación, non? Se eres poder adxudicador administración,
consellerías, asencias, concello. A lei, toda a lei, vale? Si en cambio estás no segundo círculo de eres sector público, poder adxudicador, pero non eres administración pública, empresas e fundacións, pois se te aplican os artigos máis importantes da lei. Se te dá certa flexibilidade en algún aspecto, pero prácticamente eu diría que se someten á mesma contratación con algunha diferencia que os poderes públicos, que as administración en sí mesmo. Un exemplo desto, pois Sogama. Sogama é unha empresa que ten o 51%, se non me lembro mal, a Xunta de Galicia, pero non opera no mercado como unha empresa calquera e, polo tanto, para contratar ten que ter unhas regras moi parecidas á administración. Iso, estes últimos, de sector público que non é poder adxudicador, paradores, o único que se lle pide que cumpra os principios máis básicos da contratación e, iso sí, que teñan unhas instruccións de como contratar, que poden poñer eles as súas regras para que os coñezan os que teñan interese. A segunda pregunta, e esta xa é un pouco máis complexa, estamos ante un contrato administrativo e un contrato privado, e aquí no sector cultural esta pregunta ten relevancia. Pois aquí a lei distingue se eres administración pública ou se eres poder adxudicador a estos efectos, ¿no? Por exemplo, eses dous niveis que antes explicaba, o PANAP, o que é como Sogama, poder adxudicador que non é administración pública, as empresas públicas, todos os seus contratos, aínda que se someten á normativa de contratos, son contratos privados. Logo veremos cal é a diferencia entre os contratos administrativos e os contratos privados. Vale? Por lo tanto, todos os contratos desas dous niveis que non son administración pública son contratos privados. Os contratos, en cambio, das administracións públicas son, en principio, contratos administrativos, pero con unha serie de excepcións que ás veces hai. E entre esas excepcións están, es que todo é complexo na lei. A lei, as excepcións son marca por referencias CPV. As referencias CPV son códigos que se crean, sobre todo a efectos europeos, para identificar tipos de contratos. Pois contratos, por exemplo, para contratar servicios xurídicos ou contratos para contratar seguros. Eso vai con estes códigos que son os CPVs. Por que hai estes códigos? Pois para efectos de, por exemplo, publicar os contratos, que con estes códigos o sector poida darse, por exemplo, alertas de que con estes códigos avisen a un correo electrónico de que sacaron a licitación estes contratos. Ben? Estes códigos, ao final da lei, hai uns anexos que explican a que se refiren cada un destes códigos. Bueno, pois nestes códigos está o sector cultural. Vale? Polo tanto, logo veremos con un pouco máis de calma, os contratos do sector cultural falo sempre a grandes trazos. Prácticamente casi todos eles van a ser contratos da lei de contratos, pero contratos que chamamos privados. Ben porque son contratados por estas empresas públicas, ou ben porque se son contratadas pola administración, están dentro das excepcións aos contratos administrativos, porque está nestes códigos. Vale? E cales son as diferencias entre os contratos públicos, os contratos administrativos e os contratos privados? Os contratos administrativos, todas as fases do contrato se rixen polo dereito administrativo. Vale? E van á xurisdicción contenciosa administrativa no caso de que haxa un pleito. Mentres que nos contratos privados se distingue a fase de preparación e adxudicación, dereito administrativo, lei de contratos que acabamos, a lei 9/2017. Pero logo, se hai problemas
para os efectos, para a súa execución, para a súa extinción, pois xa sería propio do dereito civil. Vale? Ben, cal é o proceso máis básico da contratación pública? Cales son as fases da contratación pública? E aquí vou a ir entón avanzando con un pouco máis de celeridade. Pois a administración pública o primeiro identifica unha necesidade. Necesito isto, que sexa. En base a esa identificación desa necesidade, prepara un expediente para sacar a súa contratación. Logo veremos, principalmente o que crea son uns pregos, onde estarán todo o que se exixe para ese contrato. Luego, ese contrato que se fai é publicar, sacar a licitación. Se publica para que haxa esa concurrencia. O que vos dicía é que unha cousa que se percibiu e que se tentou cambiar con esta lei do 2017 é que antes a publicidade dos contratos estaba moi atomizada. Cada órgano de contratación tiña a súa web e aí sacaba os contratos que ia a licitar, o cual supoñía para os licitadores unha loucura no sentido de que non ia, claro, poderes adxudicadores en España o mellor hai 10.000 ou 15.000. Entón, eso era unha loucura. E o que tentou o legislador é que existiran grandes plataformas de contratación. Actualmente hai dúas. Hai unha estatal e hai das comunidades autónomas que a crearon. Hai comunidades autónomas que non a crearon e que están na estatal. No caso de Galicia hai a plataforma estatal, se buscades plataforma de contratos do sector público, sae en calquera web, en calquera buscador, e logo está a plataforma de contratos públicos de Galicia. Por lo tanto, o Estado ten a súa plataforma, a comunidade autónoma ten a súa. E os concellos, pois os concellos poden elexir se estar nunha ou estar noutra. En teoría, a mí me din que están interconectadas. Eu eso non o teño moi claro, pero polo menos hai dúas, onde podes crear o teu sistema de alertas para que te avisen precisamente ante licitacións que podan considerar que están no teu ámbito de interese. Unha vez se publican, a seguinte é que as empresas presentan as súas ofertas, a administración valora esas ofertas, adxudica o contrato e logo o que procede é a última fase que é executar ese contrato. O vedes aquí un pouco as fases: preparación, adxudicación, formalización, execución e extinción. Non me vou parar. Claro, xa dixemos, hai diferentes tipoloxías de administración a efectos do contrato. Administración pública, poder adxudicador. Hai diferentes tipos de contratos, administrativos e privados. E tamén hai diferentes procedementos para como se adxudica un contrato, a quen se lle adxudica. Só vou a citar destes tres. O máis importante é o primeiro, é o aberto, en teoría é o normal. Logo, o seguinte que quero citar, porque ten moito interese para o sector cultural, é o negociado. O negociado é onde a licitación non se saca a libre concorrencia, sino que, en principio, se negocia con determinados empresarios para obter esa contratación. Logo falaremos un pouco destes. E o último que me interesa tamén moito resaltar, porque supoño que estaredes ao tanto tamén da súa existencia, é o chamado contrato menor. O contrato menor, o veremos agora mesmo, é un contrato que se de pouca cuantía. O legislador entende, e certamente é así, a administración, todos estes procedementos, menos o contrato menor, son procedementos longos, que levan tempo. Entón, a administración tamén necesita de un procedimento de adquirir cousas moi rápido para as de pouca cuantía, porque senón tamén sería moi difícil a xestión diaria.
E iso é o contrato menor. Claro, se vedes as noticias de prensa, moitas veces os problemas están nestes contratos menores, porque os contratos menores o que significan é unha adxudicación directa, vale? Baseado en que son de pouco cuantía. Pero agora, deixademe explicar rapidamente un pouco eses tres tipos que vos explicaba, o procedimento aberto, o negociado e o menor. O procedimento aberto é o normal, é por decirlo así, o procedimento tipo, non? A Administración detecta unha necesidade, como dicía antes, elabora uns pregos, sabedes que hai dous pregos, o prego de cláusulas administrativas e o de prescripcións técnicas. O de cláusulas administrativas, por decirlo así, é o que establece o réxime xurídico dese contrato. E o de prescripcións técnicas, como o seu nome indica, que exixencias técnicas vai haber nese contrato. Os pregos, en termos xurídicos, son importantísimos, porque son o que se denomina a lei dese contrato. Ao final, está as directivas, está a lei, pero é neses pregos onde se individualiza o que se quere para ese contrato, vincula a Administración e ao licitador. Se convoca a licitación e logo se decide a adxudicación en base a uns criterios que tamén se fixan neses pregos. Se decide que o que se vai puntuar máis, que o que se vai puntuar menos, que o que se solicita, etc. Non me vou parar nisto. Principais problemáticas dos procedimentos abertos, e só vou a enuncialos. Claro, eu entendo, seguramente vos o sabedes con máis razón que a mí, que a alguén que se quere presentar un contrato público, o primeiro que lle surden son moitísimas dúbidas. Un prego, e para min é un defecto, un prego ás veces ten 50 folios. Entón, e aparte está o de técnicas que o mellor ten 25 máis. Entón, eu creo, me gusta chamar nestes cursos a atención que a lei prevé que os licitadores podan facer consultas ao órgano de contratación. O que pasa é que teñen que facelo 12 días antes de que remate o prazo das ofertas e deben ser contestadas con 6 días de antelación a que finalicen esas ofertas. Pero isto é moi práctico. As dúbidas se preguntan e deberán ser respondidas. E, ademais, os tribunais de contratación pública entendemos que esas respostas logo vinculan á Administración e deberían ser publicadas. O que pregunta un, evidentemente, o debe saber ese, pero o deben saber todos os demais, porque se trata de, como dicíamos, competir en situacións de igualdade. Segunda cuestión importante que hai que ter en conta, desde esta lei 2017, toda a contratación ten que ser electrónica, vale? Polo tanto, atoparédevos con que os órganos de contratación teñen as súas plataformas, teñen as súas aplicacións para presentar as ofertas. A Xunta de Galicia ten a súa, o Estado ten a súa e os concellos normalmente ou usan o do Estado ou a da comunidade autónoma. Moi importante o consello, se ides presentar unha oferta, facédeo con tempo, porque facelo no último minuto que remata o prazo, todos sabemos que informáticamente pasan cousas, vale? Entón, o meu consello é que, se se van presentar ofertas electrónicamente, facelo con certa holgura de tempo para evitar disgustos e tamén porque esas plataformas, esa aplicación, a súa vez, teñen servicios técnicos ante problemas, pero evidentemente esos servicios técnicos non é o mesmo solicitar axuda faltando 5 minutos que faltando 4 horas, vale? Outro concepto tamén que me parece moi relevante, as baixas, hai que controlar eso. Na licitación, se alguén presenta ofertas moi baratas, existen na contratación fórmulas que detectan que poidan ser ofertas que non van ser cumpridas. O que pasaría nese suposto que a Administración te pediría que xustifiques por que a túa oferta vai tan barata e valorará se as túas explicacións son suficientes para entender que vas a poder cumprir ou non con que se pide nese contrato. Ben,
O procedemento negociado. O procedemento negociado vos dicía que ten moita aplicación no ámbito cultural. Por que? Porque un suposto de procedemento negociado e, ademais de procedemento negociado sin publicidade, hai procedimentos hai o 167 regula o procedemento negociado con publicidade, pero o artigo 168 regula os supostos onde a Administración pode licitar pola vía da negociación e sin publicidade. E un dos supostos para facer isto é que o contrato teña por obxecto a creación e adquisición dunha obra de arte ou que proceda pola protección de dereitos exclusivos, incluídos dereitos de propiedade intelectual e industrial. Básicamente permite a lei o procedimento negociado sin publicidade cando alguén tenga exclusividade de algo de forma que só el pode aportar eso á Administración. E nese caso, o procedimento negociado transfórmase en algo que en principio choca coa contratación pública, porque sería un contrato que se chama negociado en exclusividade. Por lo tanto, a Administración vai a buscar a ese empresario ou contrata con ese empresario porque é o único que pode darlle ese servicio. E isto ten o seu ámbito de aplicación moitas veces no sector cultural. E o contrato menor tamén aparece, por suposto, no sector cultural, igual que en todos os sectores. E que vos dicía antes, aparecen nos contratos de obras de menos de 40.000 e o que máis nos importa, de servizos e de suministracións de menos de 15.000. Aquí o único que pide a lei para a Administración para contratar estes por vía do contrato menor é prácticamente que a Administración busca o licitador e o único que ten que incorporar ao expediente prácticamente é a factura dese servizo. O que sí que ten que poñer no expediente a Administración ou justificar é que, claro, o que pasa é que é un pouco insenuo o que pide a lei. O que pide a lei é que a Administración no expediente documente que non está utilizando fraudulentamente o contrato menor, porque o problema dos contratos menores que se dá históricamente que a Administración, para estar aquí dentro, que falle fraccionar ás veces os contratos. En vez de crear un contrato que a mellor costa 100.000, o fracciona en partes para poder facer 4 por debaixo de 15.000. E iso, evidentemente, pois, é contrario a dereito se é feito así. Pero se non ten esa problemática, evidentemente, isto é perfectamente lícito ser utilizado. Ben, quédame pouco tempo. Unha cuestión que tamén me interesa moito trasladar neste tipo de cursos é que Europa, unha das preocupacións que tivo sempre na materia da contratación pública é como poden queixarse, impugnar, recurrir os licitadores que entendan que non se garantiron os seus dereitos nesa licitación. E entón creou Europa o que se chama o recurso especial en materia de contratación. Europa o que percibiu con toda a lógica é que o problema que ten a vía normal en dereito administrativo, a vía normal de recurrir ás decisións administrativas é un recurso administrativo e se non vas ao contencioso administrativo. O que pasa é que, claro, estadísticamente non estou descubrindo nada, os recursos administrativos, as estimacións de recursos administrativos son estadísticamente moi poucas. E o contencioso administrativo, en toda Europa, a vía judicial, é moi lenta. Por lo tanto, se ti recurres pola vía ordinaria de recursos administrativos, seguramente teñas unha desestimación, e se logo tes que ir ao contencioso administrativo, pois o mellor tardas 2 anos en ter unha sentenza. Para Europa, eso non garantía suficientemente rápido os problemas que poden haber nunha licitación. Porque se te cae unha sentencia dentro de 2 anos, o único que se te pode indemnizar, pero non dar ese contrato.
porque seguramente ese contrato xa está finalizado. E entón creo o que se chama o recurso especial en materia de contratación. O primeiro que exixiu Europa para crealo é que que se resolvera moi rápido por órganos administrativos dotados de independencia. E entón se crearon os tribunais administrativos de contratación pública entre a administración e o contencioso administrativo. No caso de Galicia, o Tribunal TACGAL, o Tribunal Administrativo de Contratación Pública de Galicia, eu fun o presidente durante 3 anos. Europa entende que este tipo de tribunais administrativos cualifica de cuasi jurisdiccionais e, de feito, as nosas estadísticas de estimación son iguais que un contencioso administrativo. Mais ou menos, entre un 30 e un 40% dos recursos son estimados, mentras que, ao mellor na vía administrativa, pois estadísticamente non superan ás veces o 2 ou o 3%. Que sucede? Que Europa só puso este recurso especial, como vos dicía, para determinadas cuantías de contrato. E en España só rixe para determinadas cuantías de contrato. Antes estaba máis elevado, coa lei /2019-2017 baixouse, pero sigue sendo só para determinadas cuantías de contrato. O vedes aí, contratos de obras de máis de 3 millóns e de suministración e servicios de máis de 100.000. Polo tanto, hai moitos contratos que quedan fora deste recurso especial. E a eses que quedan fora por non chegar a esas cuantías, só queda as vías impugnatorias tradicionais, recurso administrativo e, no seu caso, contencioso administrativo. Pero os que chegan a esta cuantía, pois este é un camiño, primeiro, gratuito, que eu podo falar por experiencia que te vai resolver un órgano con independencia e, sobre todo, que te vai resolver, no caso do Tribunal de Galicia, resolvíamos máis ou menos por media entre 12 e 15 días a reclamación. Polo tanto, a mí me parece un instrumento moi útil. Toda a súa tramitación é electrónica. Na web do TACGAL está os formularios para interponer os recursos, non se necesita abogado, si que hai que expoñer, evidentemente, con claridade que pasou, e te van resolver nun plazo de entre 15 e 18 días. Pero, claro, tes que estar nesa cuantía, contratos de servicios, que seguramente é o que máis se vos aplica a vos, de máis de 100.000 euros. Que podes recurrir? Que podes recurrir dunha contratación pública nese recurso especial? Pois podes recurrir aos actos máis importantes. Os pregos, si se te exclúe da licitación, e a adxudicación, cando ti consideras que a túa oferta é millor que a do outro licitador. Vale? Quen pode recurrir? Pois pode recurrir, evidentemente, calquera que sexa licitador ou que ten interés en ser licitador. Por exemplo, cando falamos dos pregos que aínda non te presentaches, o único que se pide é que o obxecto social do licitador teña que ver con esa licitación. Evidentemente, se é para facer un hospital, pois non pode impugnalo un taller de automóviles, porque non ten nada que ver. Pero se o teu obxecto social está dentro diso, podes impugnar os pregos. E se é un acto de dentro da contratación, a quen estivera participando nelas. Pero logo hai dous legitimados moi interesantes para que se saiba tamén. E é que poden tamén impugnar, principalmente contra os pregos, para o que se dá legitimación, os sindicatos e tamén, e isto é moi interesante, as organizacións empresariais. Sobre todo, repito, contra os pregos. Porque ás veces, pois unha empresa ou non ten os medios, o tempo, ou isto que sería ás veces non me quero enfrontar coa administración, ainda que podo dicir que ninguén vai a ser represaliado por recurrir. Pero, bueno, ás veces se pode, nós tiñamos moitos recursos de organizacións empresariais que montaron, por decirlo así, un departamento para controlar as contratacións públicas
en beneficio de todo o sector, para facilitar a concorrencia, etc. E esta legitimación sí que se permite. Bueno, a tramitación do recurso especial é moi sinxela. Eso, é meter un formulario que está na página web, vale? Se lle pide a Administración o expediente de contratación e que informe, que alegue en relación a iso que se pide, se dá audiencia ao resto dos licitadores se existisen e xa se dicta a resolución. E unha cousa que ten tamén moi boa este recurso especial, e é que cando metes o recurso podes solicitar que se paralice o procedimento de contratación ata que se resolva. O podes pedir cando metes o recurso incluso antes de meter o recurso. E no caso do TACGAL, do Tribunal de Galicia, concedíase a medida cautelar, eu diría que o 99% das veces. Por qué? Porque isto, o que tiña sentido precisamente, e para iso fixo así Europa, é que se hai unha reclamación, se pare a contratación, se vexe a que pasou aí, se decida e logo continúe, porque se continuara a licitación, xa de nada serviría resolver esa reclamación. A mellor xa logo sería imposible volver para atrás, vale? Polo tanto, repito, este recurso especial ali onde exista é un instrumento, eu creo, moi útil e que está dando moi bo efectos para defender os principios da contratación. Remato porque xa se me acaba o tempo. Que cuestións, aínda que agora Antonio entendo que entrará máis nestes aspectos, que cuestións de todo o que dixen teñen máis incidencia no eido artístico e cultural? Bueno, o que vos dicía antes, moitas das contratacións neste sector serán contratos privados. Polo que vos dicía, ou ben porque son contratos que saca a licitación estas empresas ou organismos públicos que non son administración, ou ben porque, xa vos dicía antes, que cando son administracións públicas existen eses códigos CPVs que se estás dentro deles, o teu contrato das administracións será privado. E moitos do sector cultural e artístico está dentro deses CPVs. Que significaba ser contrato privado? Que vos dicía antes, a preparación e a adxudicación do contrato, a lei de contratos e dereito administrativos, efectos, execución e extinción, dereito privado. Que tipo de procedimento de contratación existe ou pode existir neste eido cultural e artístico? Pois tamén vos dicía antes que o artigo 168 permitía ese negociados en publicidade e en exclusividade cando estamos no sector cultural e artístico e só esa empresa cultural, só ese operador cultural pode dar ese servicio que se busca. Pero a Administración debería justificar esa exclusividade. Na Directiva Europea parece que se inclina a isto. O vedes aí, nun dos seus considerandos xa di que o obxecto artístico ten un carácter único. De todas formas, estou falando a grandes rasgos, porque, evidentemente, se o que se vai contratar é xestionar unha biblioteca, isto hai que sacalo a concurrencia. Outra cosa é facer unha obra de teatro sobre os que tes os dereitos de propiedade intelectual. Por lo tanto, todo hai que collelo, todo o que estou a dicir hai que collelo vendo logo o caso concreto. Que máis referencias hai de interese na Lei de Contratos do Sector Público que eu entendo que son importantes a efectos do que estamos aquí a tratar? A ver, a Lei de Contratos do Sector Público meteu un concepto que é interesante e é as chamadas prestacións de carácter intelectual. Cando a Administración busca contratar prestacións de carácter intelectual, a Lei de Contratos establece unha serie de exixencias cara á Administración. A disposición adicional 41 xa recolle algúns conceptos que entende que son prestacións de carácter intelectual. Por exemplo, arquitectura, enxeñería, consultoría e urbanismo. Pero non é unha lista pechada. A cuestión é que, como todo en dereito, hai que interpretar que é unha prestación de carácter intelectual.
Actualmente, as sentencias e a doutrina entenden que prestación de carácter intelectual non é simplemente calquera cousa, a ver se me explico dunha forma coloquial, que saia do intelecto, non. Ten que ser algo, entende a xurisprudencia, que denote originalidade. Por exemplo, en arquitectura, di que non é unha prestación de carácter intelectual a levanza da seguridade da obra, aínda que poida estar no concepto de arquitectura, consultoría, enxeñería e urbanismo. Por lo tanto, hai que ver no caso concreto. Pero se estás nunha prestación de carácter intelectual, e pode haber servizos culturais que así o estean, a lei exixe que o prezo non pode ser o único factor e os chamados criterios de calidade deberían representar ao menos o 51% da contratación. O prezo non se entende como criterio de calidade. O prezo é o prezo. O criterio de calidade é outras cousas. Pero, bueno, isto tamén daría para moitas cuestións. Outro aspecto importante, se pode valorar a experiencia, isto tamén houve moi directo debate, do persoal das empresas. Non a experiencia da empresa, sino do persoal das empresas, que é diferente. O sea, o que non pode a Administración contratar nun procedimento aberto é porque esa empresa fixera 4 veces ese tipo de contratos. Pero sí se pode a Administración valorar que o persoal que vai ter esa empresa fixo ese tipo de servizos. Vale? Non sei se vedes o matiz. O artigo 308 tamén di que, por regra xeral, a Administración debe quedarse coa propiedade intelectual de aquelo que adquire. Pode preverse outra cousa, pero ten que preverse que non sexa así. Ben, e con isto remato. Xuntas, como sabedes, tamén en materia de contratación existen os que se chaman xuntas consultivas de contratación. Son organismos dentro das administracións que van resolvendo as dúbidas que hai en contratación. A máis importante é a do Estado, pero tamén existe, por suposto, nas comunidades autónomas. E aquí vos trauxen algún exemplo de informes, están nas webs, e vedes como en dereito todo é discutible, porque hai opinión discordantes, e isto, os que nos movemos en dereito, pois é o noso día a día. Os que non estades ás veces en dereito non se entenden por que discrepamos. Pois discrepamos porque a lei ten moitas interpretacións. Entón, por exemplo, os informes estes que digo do Estado está bastante pacificado o que vos dicía antes, que os contratos artísticos son maioritariamente contratos privados. Pero, en cambio, por exemplo, se vedes o guión 2, o segundo, que empeza por Valencia e o de Estado e Extremadura, veredes que hai discusión si, polo feito de ser artístico, só polos feitos de ser artístico, xa te podes meter directamente nun procedimento negociado sin publicidade. Ou si, aparte de ser artístico, tes que ter esa exclusividade para que sexa un negociado sin publicidade. Por exemplo, vedes no caso ese de Valencia que o que se lle preguntaba é: podo contratar coa banda municipal que dé unha serie de concertos? E a Xunta Consultiva dixo: non, eso pode ofrecer máis empresas. Por lo tanto, salvo que sexa unha obra que só esa empresa, esa banda, a pode desenvolver, senón o tes que sacar a licitación. En cambio, se vedes esa do Estado que vos puxen aí, esa de Extremadura, xa entende prácticamente que por ser artístico xa ten esa originalidade, porque non todos, pois, por decirlo así, interpretan igual esa obra musical, aínda que sexa a mesma obra musical. Por lo tanto, discrepancias. Vale? E estas discrepancias, pois tamén vedes que existen ás veces nos tribunais de contratación. No caso do Tribunal de Galicia, nunca se tivo aínda que pronunciar sobre isto. Pero vemos que, por exemplo, para o Tribunal Administrativo de Contratación Pública do Central, que é o do Estado, considerou que non valía ese contrato negociado só polo feito de ser artístico.
Tiña que ter algo máis para que houbera ese negocio. En cambio, o da Comunidade de Madrid prácticamente entende que sempre a contratación artística ten que ser por un contrato negociado. Vale? Bueno, pois, nada, creo que rematei xusto a tempo. Como é unha xornada pois longa, pois con isto remato e, en todo caso, calquera cousa no debate final, pois tratamos o que consideredes. Moitas grazas.